Ola, hoxe estou aquí moi rodeada de diferentes contedores. Temos caixiñas de madeira de diferente tamaño e altura, divididas. Temos aquí caixiñas de cartón atrás, cestos de mimbre, botes de cristal, cestos de xute. Entón vou vos contar un pouco como utilizamos nos os contedores. Teño un recordo moi chulo de cando era cativa. Na casa da miña avoa había unha casiña de madeira non moi grande, con divisións, estilo esta Tinker Tray. Entón a mí me encantaba cando atopaba cousas pequeniñas, colocalas e clasificalas naquela casiña. Os contedores nos valen un pouco para eso, para ordenar, para clasificar, pero tamén para moito máis. Por exemplo, cando facemos unha proposta de xogo, é moi importante os materiales que utilizamos, como están dispostos e os contedores. Os contedores son unha parte moi importante da proposta, porque os contedores xeran un foco de atención, unha zona de concentración e delimitan o espacio de xogo, que isto axuda moito os nenos e as nenas. Debe ser unha invitación irresistible a explorar, a participar, a xogar, para que eles se empapen do xogo e podan así sacar as súas propias conclusións e explorar. Por exemplo, caixas de madeira baixas son unha boa maneira. Pode ser tamén unha alfombra, ás veces un papel, bandexas de diferentes materiais. Tamén pode ser un material translúcido. Por exemplo, é moi útil o material translúcido cando vamos a usar a mesa de luz. Tamén cando preparamos un espacio de xogo, os contedores fan unha función importante, porque o material está á vista, que isto é importante para que a invitación a xogar tamén este, son fáciles de manipular, entón eles poden collelos para xogar e despois volvelos a recoller. Dalles moita autonomía tamén, que isto é unha cousa moi importante tamén para eles no seu espacio de xogo, que sexa accesible, que sexa fácil de cambiar e que lles dé autonomía e que as cousas podan estar ordeadas. As cousas ordeadas e clasificadas o que xeneran tamén é un respeto e un cuidado polo material. Depende de como estén colocadas as cousas, se as temos de forma ordenada e armoniosa, a nos van a xerar unha sensación. E os pequenos e as pequenas tamén, cando vemos as cousas ordenadas, cuidadas, temos ganas de cuidalas e conservalas mellor, e eles tamén. A mí sabedes que me encantan as pezas soltas, que son unha paixoada, pero cando empezas a acumular, pode volverse un caos, un caixón desastre. En vez de xerar as ganas de xogar, pois o mellor simplemente eso pode ser un remexido de cousas e nada máis. Para isto nos axudan moito, por exemplo, cando son pezas pequenas, as Tinker Tray. Ademais de telas ordeadas, un xogo en sí mesmo pode ser clasificar por cor, por textura, por material, o que o neno prefira. E tamén están todas á vista para que o xogo se xenere. Poden ser botes de cristal como este tamén. Cando son pezas pequeniñas, estos cestiños para que les podan clasificar as cousiñas son maravillosos. Pero as pezas soltas non sempre son pequenas. A veces as pezas soltas, que a veces na cabeza sempre temos peza solta como algo pequerrechiño, pero o mundo das pezas soltas é inmenso e a veces poden ser materiales máis voluminosos, como madeiras ou bloques de cartón. Para eso pues teremos contedores máis grandes, como este cestiño de mimbre, por exemplo. Os cestos de mimbre son unha opción estupenda para os cestos dos tesouros, cando son bebés os nosos nenos e nenas. Hai nos máis grandes e máis pequenos. O bo é que é redondo, entón é fácil de acceder por todo o contorno,
ven o que hai dentro e ademais se poden apoiar para poder lexir o obxecto que prefiran. Cando están tamén nesta edade de 1 ano, máis ou menos, que queren sacar todo continuamente, pois a veces en vez de pelexarnos con eles e evitar que vayan ciscando todo, pois o que podemos é darlles un lugar onde poder facelo, porque é unha necesidade deles. Entón, a veces, os cestos poden ser unha boa opción se son pezas pequenas, ou, por exemplo, cando están moi interesados en abrir e cerrar, pois un cestiño de mimbre como estes máis altos, con diferentes botes que teñan tapas de enroscar ou fiambreiras con tapa para abrir e cerrar, poden metelas aí, eles xogarán a meter e a sacar e a abrir e cerrar. A veces, se non temos un cestiño ou así a man, unha caixa, pode ser unha caixa de cartón tamén, ou a veces pois, temos que facer a concesión de un caixón da cociña ou un caixón do salón, un sitio onde el poda ter as súas cousas onde meter e sacar, pero así poderá sacalo todo e despois volver a metelo. Xa vedes que os diferentes contedores son unha opción maravillosa para manter o orde, para xerar focos de atención, para que as nosos xoguetes, as nosas pezas soltas estean cuidadas e ben colocadas.